Xornada negativa na preferente. Só o Dumbría conseguiu facerse cun punto insuficiente para sair do descenso, zona na que tamén caeu a Cidade de Ribeira tras caer co Sofán. Caída libre para os equipos do Barbanza que están a disputar a preferente. Os resultados negativos seguen a protagonizar os encontros de Puebla e Cidade de Ribeira, mentres que o Dumbría conseguiu facerse cun novo punto, pero insuficiente para abandonar o descenso. O Puebla afrontaba un duelo directo contra o Paio Saco, equipo que chegaba alta cunha liña ascendente e amosou ante os pobrenses cunha moi boa versión. O conxunto adestrado por Chofri que pasa a ocupar o 10º lugar, non dá coa tecla, e iso que arrancou o encontro abrindo o marcador para poñerse por diante. Juan García aproveitou un achegamento perigoso para bater a portería do Paio Saco no minuto 4, alegría que só durou 8 minutos xa que no 12 os visitantes igualaron o marcador. Ningún dos dous equipos quería dar o seu brazo a torcer, pero o Paio Saco atopou o oco e deulle a volta ao marcador xusto antes do descanso. En a segunda metade tirou de eficacia para anotar no 51 e no 62 o que sería o definitivo 1-4. Dura derrota do Puebla, que só suma 4 puntos dos últimos 15 disputados e ten 4 puntos de marxe co descenso. Zona perigosa na que caeu o Cidade de Ribeira tras perder o seu partido co Sofán. O sexto clasificado do grupo 1 sacou proveito a xogar no seu feudo e pasada a media hora de xogo superou a defensa branquiazul para poñerse por diante. A falta de puntería volveu a estar presente na Cidade de Ribeira, que non puido materializar ningunha das ocasións xeradas. Na segunda metade apenas mudou o que se vía no verde do Carral e o Sofán ampliou a súa renda co gol en propia de Marouán. O Cidade de Ribeira non puido traspasar a liña de meta local e caeu por 2-0, resultado que deixa o equipo no 15º lugar da táboa en descenso. Aí continúa tamén o Dumbría, empatado a puntos co Ribeirenses e co Sigüeiro. Os da Costa da Morte perderon a ocasión de sumar de 3 e abandonar a zona perigosa ante un rival directo. O Valdenarón, penúltimo, visitou o Conco, onde se viu un encontro equilibrado, polo que a primeira metade rematou co 0-0 inicial. A hora de xogo, os visitantes non perdoaron e abriron o marcador para adiantarse, pero Dumbría reaccionou aos 10 minutos co empate, obra de Sergio Fernández. Táboas que non se volveron a romper, e o Dumbría mantense así no 16º lugar.